Boiro vestirase de Entroido do 12 ao 22 de febreiro. As entidades e asociacións súmanse ao Concello nunha ampla programación protagonizada pola comida tradicional, a música, os disfraces e os desfiles. O Entroido 15 Motores de novo protagonizará o calendario en Boiro. O Concello, asociacións e entidades sociais súmanse para presentar unha programación cargada de actividades variadas e para todos os públicos. Esta época de cores e disfraces arrancará no municipio o 12 de febreiro, coa celebración dos xoves de Abadesas en Cabo de Cruz e continúa co Venres de Abadesas en Boiro, no que actuará a charanga Vai de Baile. O sábado 14 a festa arrancará na Boliña coa 17ª festa da Orella impulsada pola Comisión de Festas. Ese día, a partir das 7 da tarde, no Campo de Revelar, vamos a ter música a cargo do dúo Charada e o DJ Jalaico. Todo isto é gracias, un ano máis queremos decir, gracias ao Concello de Boiro e á xente que nos apoia, porque sin a súa axuda isto sería impensable. Porque isto ten, nós podemos poñer toda a nosa voluntad e todo, pero fai falta tamén diñeiro. Este ano podemos contar tamén ca colaboración do cociñeiro Miguel Mosteiro, que se ofrece desinteresadamente para facer os produtos típicos. E pola noite a troula trasladase á Praza de Galicia coa festa de Entroido de Peñas Boiro. Empezaremos ás 10:30 da noite, primeiro con a actuación dun DJ local como ven sendo Manu X, despois haberá a actuación de dous DJs locais como son Mateo Fajardo, que chaman DJ Fagas, e Places, e pechará un DJ de talla autonómica, un dos máis reconocidos de todas as discotecas de Galicia, como é DJ Enter. A festa terá lugar entre as 10:30 da noite hasta as 3 da mañán, e este ano contaremos sí ou sí cunha gran carpa para que, no caso de que chova como está sendo todo este mes de enero, que leva chovendo seguido sin parar, pois para poder resguardarnos baixo a carpa. Xa que se espera preto de 2000 persoas nesta festa de Entroido. Haberá tamén novidades, xa que dende as 12 da noite estará aberta unha food truck. As dúas entidades agradeceron o apoio do Concello para poder desenvolver as súas celebracións. A programación continúa o domingo 15 co desfile infantil. Que sale dende a mancomunidade e que veñen andando hasta a Praza de Galicia, onde os espera con música e diversión DJ Matrek, e haberá tamén colchonetas para que os rapaces disfruten dunha tarde de domingo, se o tempo permite, entrañable, que se divirtan e que veñan disfrazados. E despois o noso día grande de Boiro, un día en que se enche o noso Concello de xente, que é o martes 17, con ese concurso de desfile e carrozas que vimos celebrando durante moitos anos, que ten un éxito rotundo, e que animamos a todo o mundo que se anote, que participe e que veña con ganas de divertirse. O desfile arrancará ás 6 da tarde na Praza de Galicia, onde rematará tamén para dar paso á entrega de premios. O xoves 19 presentarase no Centro Social unha nova edición dos Cadernos Culturais, nesta ocasión protagonizadas polos enterros urbanos. O sábado 21, este ano cambio, aquí ven a novedade deste ano, o sábado 21 será o enterro do Felipiño en Escarabote. O domingo 22, o resto dos enterros. Empezamos co Farruco en Cabo de Cruz, pola mañán, a mediodía será en Praia Xardín, o enterro da Cunca, e pola tarde, a partir das 4 da tarde, máis ou menos, o enterro do Oso en Abanqueiro. O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, destacou a programación deste Entroido e agradeceu o labor das asociacións e do Departamento de Cultura para encher de actividades esta época de disfraces. Estamos nun municipio moi activo, non só a nivel empresarial, senón tamén a nivel cultural. Vaya por diante o meu agradecemento a estas asociacións culturais por o traballo e tamén, como non, ao Departamento de Cultura do Concello de Boiro, liderada por María Utiral, polo traballo que están realizando durante todos estos anos, porque, este equipo de goberno, desde que está no goberno, a programación cultural aumentou máis dun 300%, e iso estámoslo vendo ano tras ano. E animou a veciñanza a desfrutar deste programa de actividades moi completo e para todos os gustos.